O que fixeron as Fado Bicha no Festival da Canción foi unha maravilla. E hoxe veño aquí para, como fixen coas Tanxugueiras, analizar convosco un pouco da súa letra, a actuación, o significado. Todo o que empregan no escenario, as súas letras, as súas referencias, está cargado de sentido. E penso que se entendedes todo o que elas quixeron representar, ides gostar incluso máis da súa canción e da súa música. Todos os elementos que estão ali têm algum significado para nós, dentro do conceito do que era para nós a canção, que é uma canção em si já bastante conceptual e com bastantes significados, não só na letra, mas também na própria música, a maneira como criámos a música para esta letra. Mas antes de nada, eu son Neumático, no meu canal falamos sobre todo de literatura en galego, do colectivo LGBTIQ+, e tamén facemos algún análise de algunha actuación. Se aínda non vos suscribestes ao meu canal e estades en tempo, porque a min axúdame moito a continuar criando conteúdo e a vos non vos custa nada, e agora de facto, se gostades do meu conteúdo, tamén podedes apoialo económicamente, porque abrín un Patreon no que vos podedes inscrever, que ten vantaxes exclusivas, e de facto, antes de comezar, quero dar as grazas aos Ondas Ideas, a Pingando, a John Amil, a Guillerme e a Hugo por inscreverse no meu Patreon e por facer posible que eu continue a criar conteúdo. Dito isto, a análise que vou facer de Pobo Pequenino das Fado Bicha, o tema que levaron ao Festival da Canción e a súa actuación, vai estar dividida en 3 pontos para entendelo mellor. Estes 3 pontos non son independentes, son 3 cousas que se relacionan entre sí, mas que vamos dividir para entendelo mellor. Estes 3 pontos que vamos a analizar van ser, por un lado, a historia, o antirracismo e a reivindicación queer. Comezamos. Como dixen, o primeiro dos pontos a analizar vai ser a historia. Como os Fado Bicha reivindican a memoria histórica e coñecer de onde vimos. Porque o património, se não for recriado, renovado e repensado geração após geração, não serve nada, é uma fotografia velha numa gaveta. Para entender isto, no primeiro que temos que reparar é na súa letra, concretamente na letra dos primeiros versos. Esta letra é unha evocación poética das memorias da infancia do pai da Lila, a cantante. O seu pai viña dunha familia pobre de agricultores, analfabeta, e esta infancia correspóndese coa infancia nun pobo do interior de Portugal, un pobo pequeniño como indica o título da canción durante os últimos anos da ditadura. Así, nesta letra o que se nos evoca é a censura, a violencia, a pobreza, o traballo duro. Empregan isto como ponto de partida para partir xa dun imaginario colectivo. É dicer, esta letra é un símbolo da memoria colectiva dun pasado bastante recente en Portugal, porque para que non nos saiba, de 1926 a 1974 en Portugal houve unha ditadura en 2 etapas. A primeira das etapas foi a chamada ditadura nacional e despois viu o chamado Estado Novo ou o réxime salazarista. As Fado Bicha comezan con ese momento histórico para reivindicar que é algo bastante recente, para reivindicar falar da nosa memoria abertamente do que aconteceu a non tanto nos nosos países. Mas isto non está só na letra, pois existen algúns elementos no escenario que tamén axudan a esta interpretación, a este simbolismo. Por exemplo, no comezo da canción vemos como a Lila leva un veu que cobre a súa cara. Ese veu fai referencia novamente á censura, á escuridade e a todo o que aínda resta por dicer desa ditadura que houbo. Esta idea ben apoiada pola música, pois ao comezo, cando a Lila ten o veu, é unha música máis escura, máis triste, máis simple, representando a pobreza, onde escuitamos prácticamente só unha percusión moi sinxela e a voz da Lila. Continuamos co simbolismo da escuridade e da pobreza. Mas cando a Lila tira o veu, a música faise moito máis alegre, parece unha música de festa, de liberdade, de felicidade. Así, a mudanza na música e o facto de tirar o veu son unha representación do fin da ditadura. A memoria tamén ben representada no tapete en que está Xoán, porque este tapete non é calquer tapete, é un tapete que a súa propia avó coseu a mao para cada un dos netos que tiña. Así, é un obxecto moi importante cargado de simbolismo, de tradición e de ancestralidade. O tapete de que a pessoa falou é um tapete que foi bordado à mão pela avó do João. E é de Trás-os-Montes. É uma colcha de uma cama. É uma colcha de uma cama que foi feita durante mais de 5 anos à mão. Assim. Uau! Mimá! Mulher do E Norte ela também. fez uma para cada neto, não foi? Sim. Seguramente reparastes tamén en que cando quita o veu e a música muda, polo fundo comezan a cair uns cravos. Eses cravos tamén son outro símbolo da liberdade e do fin da ditadura, porque non sei se coñecedes o que foi a Revolución dos Cravos. A Revolución dos Cravos foi unha rebelión pola que o 25 de abril do 1974 acabou a ditadura en Portugal. Nela, os militares foron á rúa organizadamente para derrubar o réxime. Nesta revolución non houbo case ningunha morte e chamase a Revolución dos Cravos porque o pobo colleu estas flores e colocounas nas armas dos militares, como
como símbolo de apoio á revolución e como símbolo de pacifismo. De facto, en Portugal há bastante orgullo por este suposto pacifismo desta revolución e de como o vermello nela foi o vermello dos cravos e non o vermello do sangue. Así, en todo o país estas flores comezaron a simbolizar a liberdade e a nova era. Ese símbolo histórico, como dicíamos, tamén está presente na actuación das Fado Bicha. Algo importante que aconteceu tamén nesta revolución é que as colonias do Imperio Portugués deixaron de selo. Colonias como Angola, Mozambique, Guiné-Bissau, Cabo Verde, San Tomé e Príncipe. E por último tamén podemos ver esta reivindicación da tradición, da historia, de onde vimos na propia música, no propio xénero musical. Fado Bicha misturan algúns xéneros máis tradicionais con outros máis contemporáneos. Principalmente beben do fado, que levan no seu nome, mas tamén do mallán e da música folclórica do Miño. Cruza referências líricas e sonoras da música de intervenção com o folclore minhoto e com o fado. É assim uma espécie de malhão galvanizado. Por curiosidade, para quen non saiba o que é o fado, é unha música bastante típica de Portugal, de orixe un pouco incerta. A teoría máis estendida é que era unha música que cantaban os mariñeiros e que a palabra fado ven do latín fatum, é dicer, destino. E os mariñeiros nesta música queixábanse sobre o seu destino, sobre a súa vida, sobre a saudade que tiñan da súa terra. E isto é algo que deberíades lembrar porque é algo que vai ter moito sentido cando falemos do seguinte ponto, do antirracismo. Nossa luta é o antirracismo também. Não é a luta dos nossos corpos diretamente, mas é também a nossa luta. Por que falamos de antirracismo nas Fado Bicha? Pois porque a súa letra sinala o pasado colonial de Portugal e como esa liberdade supostamente conseguida na Revolución dos Cravos non foi para todes. Isto podemos velo moi claramente en partes da letra, como cando di "no mar a boiar son cravos, no fundo afeitos escravos". Aquí fan referencia aos milleiros de cadáveres que há no fundo do mar polo pasado escravista do Imperio Portugués. Fala de escravos no fundo do mar, eu diría concretamente do mar Atlántico, porque fai referencia ás persoas levadas forzosamente de África a América do Sul para traballar, seren escravizadas para o Imperio Portugués. Dame a sensación de que a letra sinala como en Portugal sempre se reivindica o seu pasado de liberdade, da revolución dos cravos e da felicidade, mas moitas veces non se quere falar dese outro pasado escravista, de asasinatos, e ambas as partes configuran a historia e a identidade de Portugal. Por taparmos a súa historia escravista e racista non vamos conseguir borrala, há que falar dela, há que criticala, há que sinalar o que pasou claramente. A letra tamén sinala un pouco do que falábamos antes de como o racismo continúa aí e parece que é un tabú, parece que non podes sinalar o problema, porque fala do pobo pequenino, que o pobo pequenino non é só o pobo do seu país, senón que, lembremos, é o punto de partida da memoria de Portugal, é o propio Portugal, o pobo pequenino. Non lle pesa o corazón co chumbo da lizón, é dicer, o pobo pequenino Portugal non aprendeu da súa historia. Os mesmos erros, o racismo, continúan aí. E tamén aquí é moi significativa a música, pois mentres isto é cantado, a música que escuitamos, lembremos, é unha música de festa. É a música da suposta liberdade que existe e do suposto cambio de era. De novo, esa liberdade non é para todes. Não estamos a saber ler, aprender com o passado, aprender com olhar à volta, olhar para o Brasil, olhar para os Estados Unidos, aprender com esses exemplos e estamos a repetir todos os erros. Mas os elementos nos que temos que reparar da letra non acaban aquí, pois tamén existe unha referencia a Fernando Pessoa. Fernando Pessoa é un poeta portugués considerado dos máis importantes que cantaba, entre outras cousas, a grandeza do Imperio Portugués. Esta referencia a Fernando Pessoa é feita para reivindicar como moitas veces este poeta continúa a ser estudado en centros de ensino sen ningún tipo de crítica. É dicer, reivindícase a súa figura sen parar a pensar en como é unha figura que cantou a un réxime escravista que estaba asasinando a moitas persoas. E continúan a estudarse sen crítica eses poemas en que precisamente facía iso de alabar esa grandeza do Imperio Portugués. De novo, o racismo continúa aí, aínda que non queramos velo. A referencia que as Fado Bicha inclúen é a frase "Hai canto do teu sal", que ven deste poema de Pessoa. Basicamente nel, o poeta canta aos mariñeiros mortos de Portugal, os mariñeiros que morreron en travesías marítimas. Esas travesías que, lembremos, eran moitas veces as colonias escravizando xente e parece que só importan as mortes das persoas portuguesas, porque neses mesmos barcos tamén ía xente escravizada. Fado Bicha así danlle a volta ao significado completamente. En vez de chorar esas mortes da xente de Portugal, sinalan as mortes da xente por culpa de Portugal. Poderíamos dicer que é un xeito de ironizar o poema para mudar o sentido e facer unha crítica, para mostrar a injustiza. As escadas no cenario tamén son unha referencia a como continuamos a ver as historias dos colonizadores, dos asasinos, como historias de heróis. Concretamente unha referencia
referencia a como esas estatuas que foron feitas para honrar os colonizadores continúan aí, continúan sendo un monumento representativo de Portugal. De novo, parece non haber ningún tipo de crítica sobre o pasado racista. E isto reflítese nas escadas porque cando a Lila sube, fica nunha posición exactamente igual á estatua do infante Don Enrique no Padrón dos Descubrimentos. Para que non nos saiba, o Padrón dos Descubrimentos é unha estatua de 52 metros de altura que foi feita en 1960, que está en Lisboa, e que é unha homenaxe a esa colonizazón. Lembremos que é unha estatua de 1960. Sí, estaban nunha ditadura, mas para moita xente hoxe aínda é algo do que ter orgullo ou mesmo un símbolo moi importante para eles. O infante Don Enrique foi concretamente un colonizador que fixo moitas exploracións polo norte de África e tamén é coñecido por colonizazóns como a de Madeira ou as Azores. Era simbólico cantar eu poder cantar essa letra que evoca tanta coisa na posição de um monumento que celebra o processo através do qual esses milhões de pessoas foram escravizadas ao longo de 3 ou 4 séculos. Por último, se reparamos no fundo, os cravos que caían de súpeto tórnanse en sangue. De súpeto vemos un mar de sangue, ese mar no que há feitos escravos. E que, como vimos antes, Portugal sempre presume da súa revolución dos cravos por conseguir a liberdade dun xeito moi pacífico, que non houbo vermello de sangue, que houbo vermello de cravos. Mas na realidade o país sí que ten as maus manchadas de sangue. Desa sangue que por ser de persoas escravizadas ou de persoas doutros lugares, persoas racializadas, parece que a ninguén lle importa na memoria do país. Lembremos que isto continúa a acontecer coa música alegre de fondo e a festa. Por último, para non nos liar demais, vamos falar do ponto da representación queer, da reivindicación queer. Para que non nos saiba, chamamos queer a todo aquilo que sae da normativa de xénero, de relacionamento, todo aquilo que é considerado extraño. Porque o queer non é só ser sobre a comunidade LGBT, é claro, mas sobre esta ideia de questionar, de ter um papel ativo de reflexão coletiva sobre as coisas, sobre o nosso passado colonial, isso também é ser queer. En todo o proxecto musical das Fado Bicha está moi presente o queer e concretamente nesta canzón tamén. Podemos comezar polo máis obvio, pola súa estética, o que vemos por fora. E que elas son persoas que nós polos nosos preconceitos e por como fomos educades seguramente leamos nun primeiro momento como homes, mas que saen do que é percibido como correcto para os homes. Saen tanto como coa súa roupa, como coa súa presenza no escenario, coa súa maquillaxe. Teñen unha estética moi queer, unha estética moi de cores, moi brillante. Basicamente o que para outros é visto como extravagante, como que sae do normal. E iso non lles importa, senón que reivindican que son diferentes e que non acontece nada con iso, que tamén poden cantar e tamén poden facer fado. Dentro disto tamén podemos falar do xénero gramatical que empregan, do que normalmente coñecemos como os pronomes, mas que implica tamén terminazóns, artigos. Elas empregan o feminino para falaren de si mesmas como posicionamento político. E dice, rompen co que é cómodo para a norma de xénero, alén de que a nós nos ensinasen que unhas persoas con ese corpo, con esa barba, teñamos que percibilas como homes, elas rompen con iso e reivindican o feminino para si mesmas. E ollo, isto non é só unha reivindicación ou unha performance, é unha realidade de moitas persoas que por primeira vez nos estamos a ver representades nun medio como é a RTP, nos estamos a ver representades no panorama musical. Eu mesme, por exemplo, emprego sobre todo o neutro, mas moita xente aínda me percibe como unha persoa que pode tratar en feminino. E para min empregar o neutro non é só unha reivindicación e non é unha performance, senón que é a miña realidade. Eu identifico-me como a género, ou seja, não me identifico nem como homem nem como mulher, sinto-me igualmente desconfortável com pronomes masculinos e com pronomes femininos, o que quer dizer que também me sinto igualmente confortável com pronomes masculinos e pronomes femininos. No âmbito do Fado Bicha, eu escolho e peço e uso pronomes femininos de uma forma politicamente. O que vemos como exótico, diferente, é a realidade de moitas persoas que non tivemos espazos nen oportunidades para nos visibilizar. Fado Bicha precisamente están a criar eses espazos. Elas son diferentes, extravagantes, rompen coa norma e non lles importa. De facto, un momento que nos emocionou a moita xente e que axudou para reivindicar as nosas realidades foi o momento en que se deron un beixo na televisión. A súa reivindicación xa comeza no propio nome, porque elas reivindican a tradición, mas tamén a disidencia do que consideramos normal. Elas reivindican unha tradición diversa, mas tamén unha disidencia ligada á tradición, á historia, que coñeza as súas raíces, o seu pasado. Porque as persoas disidentes da normativa estivemos aí sempre, non é algo novo. O que acontece é que as nosas realidades non é que xan novas, senón que estiveron silenciadas. Nós estivemos na tradición e a tradición tamén é nosa, e iso é o que elas reivindican. Temos muita vontade de fazer essa ocupação
de um património que nos deixou de fora durante tantos anos e que finalmente nós criamos esse espaço dentro do próprio, e mesmo no centro desse património, e o rompemos por todos os lados. Así o seu nome ten por un lado o fado da tradición e o bicha da disidencia. Bicha, para que non nos saiba, é un insulto empregado en Portugal para aquelas persoas percibidas como homes que teñen características que percibimos como femininas. Así é unha palabra despectiva que serve para deshumanizar, porque bicha é o feminino de bicho, é dicer dun animal, e tamén serve para empregar o feminino como algo negativo, ter características consideradas como femininas como algo negativo. Fado bicha apropianse dese termo visto como negativo para reivindicar a súa propia realidade, para reapropiarse, para empoderarse. Reivindican que non há nada mau en ser bicha, en ser diferente, en ser femininas. De facto, cando os cravos van caíndo, vemos que João abre un habano que ten a palabra bicha escrita. É un símbolo de como mentre se conmemoraba a Revolución dos Cravos, se celebraba a liberdade, a propia Lila estaba a sofrer bullying sendo chamada con esa palabra. De novo, esa liberdade que se celebra de fundo non é unha liberdade para todos. Mas ela é capaz de coller esa palabra, reapropiarse dela e empregala para definir a súa propia identidade, empoderarse como persoa diferente e dicer que non há nada mau nela sendo feminina. Dito isto, penso que xa analisei os pontos máis importantes e espero que gostasedes deste vídeo. Fado bicha eran as miñas favoritas para o Festival da Canción por todo o traballo que levaron para transmitir todo isto, pola importancia e actualidade da súa mensaxe, por sentir que de súpeto a miña diferenza con respecto do normal tiña un espazo e era reivindicada, porque Pobo Pequenino é unha música xenial que non podo parar de escuitar e en xeral por todo o que levamos analizado ao longo deste vídeo. Mas o Festival da Canción non estaba preparado. Oh! O quê? Não! Eu só espero que se voltan tentalo teñan máis sorte ou máis xustiza. Mas por agora nós o que podemos facer é continuar a escuitalas, ir aos seus concertos, difundir a súa música, as súas mensaxes. E a verdade é que se continúan a publicar músicas así de xeniais non vou ter outra opción. O vídeo de hoxe acaba aquí porque tampouco quero facelo demasiado longo. Lembro que os likes sempre axudan e que podedes deixarme nos comentarios a vosa opinión sobre todo isto ou se gostades deste tipo de vídeos. Lembro tamén que tedes un Patreon onde me podedes apoiar económicamente. O deixo vos un círculo para que vos suscribades se aínda non o fixestes e outro vídeo que pode ser do voso gosto. E se chegastes até aquí, obrigade, un saúdo e até a próxima. Para nós é muito comovente duas bichas ocuparem este espaço sem fazerem concessões e para nós está ganho e é isso.